Señor director, permítalle facer unhas observacións á súa intervención. En primeiro lugar, e o transmiten así os membros do Comité de Empresa e dos sindicatos, sorprende a ausencia algunhas das axuntanzas do Conselleiro, coa que pediron reunirse máis alá desa reunión de decembro de 2017, na medida en que o propio Conselleiro manifestou que o tema é importante abondo, que di estar ao día do tema. Entonces, o que queremos transmitirlle, fágalle chegar eso, que non lle tema as traballadoras e os traballadores que van a estar ali simplemente para explicarles cal é a súa situación, non para outra cousa. En segundo lugar, a Administración Pública dixo apoiar a proposta que veña dos traballadores. Pois ben, a proposta é que interveñan activamente para que o IGAPE faga valer a súa posición incluso como avalista, que lle confira a propia normativa sectorial do IGAPE, a normativa reguladora, e tamén o resto de consellerías, para garantir a viabilidade da empresa, non para outra cousa. Que ninguén espere dos traballadores, nin de Marea, desde logo, a liquidación da empresa. O que pedimos é que interveñan activamente para conseguir que a empresa seña viable. Dixo vostede, viable financeira e de mercado. Está sobranceramente demostrado que isto é así pola propia posición que Madeiras e Iglesias ten no mercado. Os tempos durante o ERE importan, como lle dixe antes, porque o que se concede ao empresario é tempo, un tempo que non está aproveitando ou que máis ben está aproveitando para descapitalizar a empresa. Vostedes comprometéronse en decembro de 2017 unha xuntanza con todas as partes e tardan 2 meses en conseguir esa xuntanza. Parece un pouco sorprendente. Quen non ten interés en acudir a esa xuntanza? Parece que sería do interés de todo o mundo, do empresario, dos acreedores, da administración e, sobre todo, dos traballadores, que esa xuntanza se produza. Por que tardaron 2 meses en acadar esa xuntanza que aínda non se produciu? Mire, o empresario está incumplindo o ERE por todas as partes. Está sin pagar os salarios de decembro de xaneiro, eso incumplir o ERE, está descapitalizando a empresa. Por que non fan nada? O IGAPE ten competencias, algunhas dentro do seu negociado, pero que tamén pode facer, alá onde non chega a súa competencia, e instar as administracións competentes a que interveñan, para evitar fraudes e para facer que se respeten os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Ademais, temos que ter en conta unha cousa: estás incumplindo o ERE con diñeiro público, polo tanto, está comprometido o interese xeral, non solamente o interese particular da empresa. A idea tamén é que repare na moción que se aprobou unanimemente neste Parlamento. Todas as medidas necesarias. Intervención activa, non simplemente de constatación. Intervención activa para garantir o emprego. Utilicen as competencias e a onde non teñan e insten as outras administracións a que o fagan. Desde o propio IGAPE, dicen os traballadores e as traballadoras, chegou a insinuarse que se non estaban de acordo que instasen a liquidación. As traballadoras non queren instar a liquidación, queren seguir traballando, queren seguir vivindo do seu salario, non da liquidación da empresa. A viabilidade empresarial, a viabilidade económica, algo que queremos garantir todos. Non nos interesa a liquidación da empresa. Levan desde decembro sin cobrar, xa van 2 meses, pero teñen que pagar as facturas igual. A pregunta é durante canto tempo máis van a ter que aguantar esta situación. Vou rematando. O empresario, existen datos obxectivos que obran en poder dos propios traballadores de que está descapitalizando a empresa a favor de outras empresas da súa familia sin control de precios. O único traballo que está facendo Madeiras e Iglesias neste momento, a facturación principal é a empresa sin control de precios. Non o consintan. Non consintan que o diñeiro público, metido tamén polo propio IGAPE, vaya a unha descapitalización encuberta por medio destas operacións. Utilicen as súas competencias e a onde non cheguen, insten as outras administracións con competencias na materia a que o fagan para evitar a descapitalización fraudulenta, para evitar o incumplimento do ERE, tanto nesta materia como en materia salarial, e en terceiro lugar, que é para o que estamos aquí, para garantir a viabilidade da empresa Madeiras e Iglesias, que é punteira no seu sector, tanto a nivel estatal como a nivel mundial. Non deixen que un referente de Galicia se vaya ao tacho por unha mala xestión empresarial. Vostedes teñen competencias por medio de IGAPE para instar un cambio de rumbo empresarial. Fágano. Gracias. Gracias, señor Villares Naveira.